Oye, de aire. Un, dos, tres. Paso adiante y otro adiante, Galiza, y até a dos teus sueños no se move, a esperanza nos teus ojos espreguiza, harán os bois y chove. Cambia o tempo e doeme todo. E caio chan e peto forte contra o fondo. E noqueado collo aire no corrucho. A Galiza ten unha lingua de seu que o galego. Por isto, non podemos tolerar que no noso país hoxe o español, coa axuda do inglés, se utilice como seu sepultureiro. A nosa crise ten outros nomes e apelidos. Son o noso dereito a existir como tales, a traballar na nosa terra e a facermos uso libre e extendido da nosa lingua. Adiante, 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 sempre adiante. Un presidente que despreza a lingua da súa nación, despreza a súa nación. A lingua une. Que anega e a persigue, separa e divide. Reducirona a oralidade, a fala. Reducirona a unha clase social, os oprimidos carentes de todo poder de decisión. Non só non contamos coa protección institucional, senón que temos que gastar o tempo a defendérmonos das ilegalidades que os poderes públicos perpetúan contra o galego. Non os imos compracer, non temos a menor vontade de suicidio nin resignación. Por iso, parafraseando Mosaías Castro, o poeta a quen celebramos este ano, diremos: un paso adiante e máis outro paso adiante, Galiza. No uso da nosa lingua nas aulas, tamén como lingua vehicular escandalosamente prohibida pola Xunta para certas materias. Un paso adiante e máis outro paso adiante, lingua nosa nos medios de comunicación e na publicidade. Un paso adiante e máis outro paso adiante polo uso do galego na administración. Porque iso é xusto para a nosa palabra na xustiza. Un paso adiante e máis outro paso adiante na oferta de ocio. En todos os novos soportes comunicativos. Nos transportes públicos. Un paso adiante e máis outro paso adiante no comercio. Un paso adiante e outro paso adiante en todas as artes e as letras. Porque unha lingua normal é unha lingua ubicua, omnipresente. E este decálogo non nace dunha invención nosa, senón que está contido na Carta Europea das Linguas Non Estatais. E o noso ser é precisa dunha defensa cívica e dun amor colectivo e dunha movilización social tan potente como a que adicamos a outros asuntos. Adiante, e outro paso adiante en todas as celebracións dos cristiáns galegos. O poeta Díaz Castro escribeu nun seu poema estes versos: alumearei con fachas de palabras, ancho erdo meu o mundo que me deron. Falar a nosa lingua é darlle luz, é dicir, visibilidade. É tamén calor, amparo social, porque a lingua non é individual e precisamos a todas e a todos para seguir nomeando o mundo desde nós. Adiante, pois, sempre! Un paso adiante e máis outro paso adiante, Galiza. Coa lingua que nos crea e que nos cría, que nos fai ser e existir. Viva a lingua galega! Fagámosla vivir e ser útil. É tempo de falarmos. Somos nós. Queremos galego. Sempre adiante, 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 adiante.
vós é chove, para vós é chove.